caso, porque primeiro recibín a presidenta da Cámara de Comercio de Pontevedra e despois recibín a Juan José Cortés, neste caso, que era o pai desa nena de 5 anos que había fallecido en Huelva, e que todos recordarán, e que, bueno, pues, ao final a entrevista durou máis do previsto. Pero, bueno, finalmente xa estamos aquí, como era o meu deseo, a invitación tanto do presidente da Mancomunidade que me acompaña, Jorge Domínguez, como tamén, por suposto, do delegado da Xunta de Galicia, que é quen pon en marcha, ademais, esta iniciativa, ¿no? Quero agradecer a presencia do alcalde de Cambados, da directora, que vai asumir esta responsabilidade de formar a todo este equipo humano, tamén agradecer ao presidente alcalde do Grove, a concejala de Consenso que está aquí con nós, o presidente alcalde de Meis, de Ribaduña, por suposto, o portavoz do Partido Popular no Grove, o presidente alcalde de Vilanova e o gerente, neste caso, da propia Mancomunidade, Ramón Minarte, que tamén está con nós. Se pode ver e se comproba claramente que están implicados todos os concellos porque este proxecto en concreto é moi importante. Igual que o foi hai unha semana o que clausurábamos, donde tiñamos a oportunidade de poder comprobar de que moitos dos alumnos que lle entregábamos os diplomas non estaban aquí, non estaban na clausura, pero non estaban por ningún motivo que non fose outro de que estaban traballando, o cual creo que esa é a satisfacción que, de alguma maneira, nos dá as persoas que temos responsabilidades políticas de poder ver como un proxecto, unha iniciativa desta envergadura, pois ao final acaba no que realmente queremos e no que necesitamos hoxe máis que nunca, que é crear empleo e riqueza en esta comarca. Estamos en temporada estival e, por lo tanto, pois a ocupación, neste caso hotelera, está sendo razonable, ojalá fose mellor todavía, pero en definitiva iso nos permite que moitos dos que aquí estades, moitas das que aquí estades, hoxe en día poidades ter, neste caso, un posto de traballo. A maiores deso, eu quero, primeiro, agradecer o esforzo que fai a Xunta de Galicia para poñer en marcha esta iniciativa. Non hai que olvidar que o que hoxe estamos presentando é unha inversión de todos os galegos, pero decisión do Goberno de Galicia, donde vai invertir, neste caso, cerca de 1 millón de euros para toda este equipo de personas, de homes e mulleres, que finalmente de salir de aquí formados e coa posibilidad, con toda a seguridade, ademais de ter próximamente un posto de traballo. Por lo tanto, o que conoce, ademais, de maneira especial esta comarca, o delegado que temos, que é desta comarca, que foi alcalde de Cambados, e conoce ben a realidade deste proxecto en concreto e desta comarca, gracias de corazón polo esforzo que fai para que esta comarca, xa digo, sea beneficiada desto. Por suposto, o gerente da Mancomunidade, que creu sempre que isto é a mellor maneira, de alguma maneira, de seguir creando riqueza e creando postos de traballo, porque este proxecto, ojalá fosen outros así, outros obradoiros como este, donde se generase tanta colocación inmediata. Pero a maiores, hoxe temos ademais unha moi boa nova, que onte na Xunta de Goberno da Diputación se aprobaba outro proxecto para a Mancomunidade, que o alcalde de Meaño, de maneira incesante, me pedía tamén que se continuara con un proxecto que era Roteiros de Agua, que finalmente a Diputación vai a poñer 600.000 euros máis para contratar, creo que son 40 personas aproximadamente, durante un ano, para seguir conservando tamén e promocionando o que é a riqueza que ten os municipios do interior.